Eduardo, como se presentan as vindeiras seleccións? Pois pues esperemos que se presenten ben de cara a poder volver a revalidar o, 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 puesto que estamos agora, a candidatura que tuvemos agora, como alcalde. En esta última legislatura gobernou cómodamente? Sentíme cómodo porque tuvemos unha maioría absoluta e iso dou independencia para poder facer aqueles aqueles levar a cabo o programa que, que tiñamos pensado e que así demandamos durante as eleccións. E pensa revalidar as conto que se si o pueblo así o desexe, pola nosa parte poñemos todo o interés e o que desexamos é que todo o que fixemos que polo ben do pueblo de Melpique, que así o reconozca os veciños e vicinhas do de Melpique, eh nos dé pois, outro voto de confianza para poder seguir con este proxecto que empezou hai oito anos, outros catro anos máis. Cara onde a camiña mal pica? pues, Melpique e pensamos que camiña cara ao puerto, como se pode decir porque é un puerto de mar, non? Melpique é algo especial porque Melpique ten de cara tamén ao propio turismo un atrayente, un aliciente como é unha playa urbana, temos sete playas, en varias parroquias, contempladas no, no conjunto do que é Malpica, e todas moi visitadas polos turistas, é un ayuntamiento que no gran duplique duplica no casco urbano a súa población, temos o tema da, da mostra da olería, da olería de Buño que é patrimonio histórico que ten reconocido a medalla de Bellas Artes algo que é moi importante a día doxe temos o tema do sector do mar que é moi importante como un puerto puntero que hasta ahora foi sempre con a flota do cerco a millor que, que pode haber na Costa da Morte Eh, depois temos o que é o agro que, que, que a traballar a xente do, do campo que, que, que está a funcionar moi ben. Cáles son os, os problemas cos que se enfrenta o Consello? Bueno, nesta, le, legislatura o que fixamos foi puñer en funcionamento aqueles logros que fixamos na legislatura pasada como foron o Centro de Saúde de Buño, que era unha demanda xa de había 20 anos para que facelo, como foi a depuradora do casco urbano, que era moi necesario porque vertíamos cerca da plaia da playa do, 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 de Melpique e iso implicaba pois, un riesgo para o turismo e máis para a xente que se bañaba a gardería porque era moi demandada e ora estamos a, a lograr e, así o fixemos con un convenio que xunte para facer o centro de día que será unha realidade a final deste ano Creemos que con estes servicios, pois o que intentamos é que Melpica teña aquilo que demanda a xente, que, que non teña que desplazarse a outros povos, e creo que o estamos a conseguir. En nestas próximas legislaturas o que intentaremos é seguir progresando e aumentando os servicios necesarios para que o pobo crezca.